Hoxe por Hoxe Vilalba. Javier Ramayal. Máis de 170 colectivos entre asociacións ecoloxistas, plataformas veciñais e doutro tipo lembramos que se van mobilizar este vindeiro sábado 11 de decembro co ánimo de exixir á Xunta de Galicia unha moratoria real e efectiva que free os máis de 300 proxectos eólicos que a día de hoxe están en tramitación na comunidade galega. A coordinadora eólica Asinon convoca para ese día concentracións nun total de 22 localidades. Na Terrachá, a plataforma Eólicos Non desta comarca chairega programa movilización en Vilalba será ese sábado 11 de novembro ás 12 do mediodía diante da Casa da Cultura. Coñecemos moitos máis detalles, facémolo a carón dunha veciña do concello de Xermade, veciña afectada, gandeira, ela é Nuria Pumares. Nuria, que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Pois unha iniciativa destacada para intentar loitar contra a implantación destes parques eólicos aquí na comarca da Terrachá, concretamente neste concello de Xermade, tamén noutros veciños como pode ser Guitiriz, afectados por dous parques eólicos, non o Mistral e tamén o Santuario. Sí, así é. Tanto, os concellos de Xermade como de Guitiriz somos, os ganaderos e máis, en general, toda a xente que vivimos no rural. Afectados polos dous parques, o Mistral e o Santuario. E falando desa afectación, que é o que máis preocupa a veciñanza, esa posible implantación dos parques eólicos, Nuria? Os parques eólicos, as torres, os muiños que queren implantar son, dos máis grandes, sobre 200 metros de altura teñen. Entonces, claro, o que é toda esta zona que é ganadera, Xermade e Guitiriz, afectaríanos moi negativamente. Primeiro porque, por exemplo, no noso caso, afectaríanos prácticamente ao 90% do terreno que temos para as nosas ganaderías, no noso caso concreto. Sí. E despois, a plantacións de todo tipo de árboles tamén, sería moi perxudicial. Son, entón, máis importantes os problemas que acarrea cos beneficios que trae, Nuria, sí. Por suposto, os problemas estámoslos vendo noutras localidades que xa teñen muiños. Claro, vamos a ver, nós non estamos en contra de que poñan os muiños, estamos en contra de como están facendo, ou como pretenden facelo. De momento está todo un proxecto. Entón, temos que mobilizarnos porque non é así a maneira. Nas zonas ganaderas sería unha catástrofe, porque nos arrasarían con terrenos comprados, con cultivos de millo, con todo o que houbera. Entón, que é o que demandan, como piden que de implantarse se faga realmente efectiva esa instalación dos parques eólicos, Nuria? Eu creo que habría que traer outro tipo de proxecto. Primeiramente, falar cos veciños. E despois, afectar, dicir, que poñan as torres, os muiños, en zonas onde faigan o menos daño posible. É menos a ganadería, porque que da ganadería, é do que vivimos a maior parte da xente que vive nestes concellos. Se non é directamente, é indirectamente. Entonces, eu creo que habría que poñelos en zonas onde non houbera monte, por decirlo dun monte sin traballar, clariño, lago. Sí, aí pegados ás casas non van moito, ou sí? Sí, no noso caso, por exemplo, no noso caso concreto, nós estamos entre Guitiriz xusto no límite, entre Guitiriz e Xermade. Sí. No noso caso, quedaríamos xusto no medio, o que é a nosa explotación e a casa quedaría xusto no medio de dúas torretas. Unha delas a 400 e poucos metros. Co cal, a lei que hai en Galicia hoxe é menos de 500 que non poderían ir, cousa que xa estarían incumplindo. Pois unha afectación importante, non, Nuria? Por suposto, desde logo, polo ruído que generan, eu creo que hasta as vacas terían, non sei, muchísimo problema polo ruído, polas ondas, por todo o estrés que provocan eses muiños. Pois así as cousas, convocada esa movilización para o 11 de decembro, igual que moitos outros concellos galegos, que é o que pretenden con esta iniciativa, Nuria? Facernos escoitar, facernos ver, porque non podemos deixar que empresas privadas xigantes veñan ás nosas zonas acabarnos con todo o que temos, con todo o que estamos traballando, con
por todo iso. Animo a que todo o mundo veña a concentración para o próximo sábado. Non sei se vai haber algún medio de transporte para xente de outros concellos da comarca que se acheguen á capital chairega ou cada un virá polos seus propios medios. No, en principio, eso, Villalba é a zona máis céntrica, en principio íamos cada un, por particular. Convidados veciños afectados e xente non que queira apoiar estas reivindicacións de concellos como Guitiriz, Xermade, Cospeito, tamén outros municipios da Terra Chá que se vexan afectados por esa problemática, verdade? Sí, por suposto, está todo o mundo convidado a participar porque eu creo que indirecta ou directamente ao 99% da xente que vive en todos esos concellos que nombrache estaría afectada. E vai ser unha movilización pacífica. Nuria, creo que está previsto incluso a lectura dun manifesto, tamén algunha poesía, non, no transcurso desa protesta. Sí, por suposto. Pacífico a primeira cousa. E despois, exactamente, temos, entre as afectadas hai dúas rapazas que, dedícanse a eso, a facer poesía e todo iso, e teñen na mente facer unha poesía especificamente por este motivo e para ese día, que tamén será lida aquel día. Pois a verdade que un acto completiño, portas abertas á participación de afectados ou non pola problemática dos parques eólicos. Nos ben pendentes estaremos, como non, a esa movilización e a todas as demais iniciativas que se leven a cabo desde a plataforma Eólicos Non, en concreto desta comarca da Terra Chá. Non sei se hai en mente xa novas propostas, Nuria. En principio, agora o máis próximo que temos é facer alegacións, presentar que todos os veciños presenten alegacións nos concellos, nos rexistros, para ver se, primeiro que contestan. Claro. E despois, tamén solicitamos a axuda dos alcaldes, tanto do alcalde de Xermade como da alcaldesa de Guitiriz, que esteñan do noso lado apoiándonos a xente que vivimos aquí. Ben, neste senso, desde as administracións locais sí que están a colaborar, non? Sí, en principio, os técnicos que teñen, os informes que xa fixeron para Mistral, agora falta alegar para o próximo, que é o santuario. En principio, as alegacións son desfavorables a estes parques, porque, arrasan con todo o que temos. Xa, e os veciños afectados son optimistas de cara a que haxa modificacións deses proxectos, sí? Home, hai de todo. Hai xente que sí que cree que en outros lugares, é dicir, se a xente se move e se fai alegacións, din, pois, esta hai que facelo de outra maneira. E nós tampouco non estamos en contra de que non implanten aquí eólicos, non, que o faigan dunha maneira civilizada, porque entendemos que a enerxía renovable é o futuro. Por suposto, esa enerxía sí que é un paso importante, non estamos a falar de enerxías limpas, de enerxías sostibles, pero tendo en conta tamén esas consideracións que nos apuntabas de que non se implanten os eólicos a carón das casas, que non prexudiquen a gandeiría nin os terreos produtivos, non? Por suposto, claro, iso é prácticamente o que solicitamos. Pois ben pendentes, estaremos a esa movilización, tamén as alegacións e a todo o que ten que ver coa posta en marcha destes parques eólicos na comarca da Terra Chá e en xeral no conxunto da comunidade. Nuria Pumares, veciña do concello de Xermade, afectada por esa problemática, e seguiremos en contacto. Graciñas por explicárnolo e moi bo día. Moi ben, moitas gracias. Hoxe por hoxe.